O orzamento de Cambados para este 2018 será o máis elevado dos últimos 10 anos. O edil de Facenda presentou esta mañá as contas municipais, que acadan os 9,4 millóns de euros, case medio millón máis que en 2017, unha situación que se debe en gran medida á reducción da débeda. Definindo e deixando atrás os anteriores orzamentos do Partido Popular e como pouco a pouco xa se está pechando esa etapa e xa vemos unha nova etapa onde cada vez hai menos débeda, cada vez temos que destinar máis a amortizar débeda e podemos, gracias a esa reducción desa débeda e esa amortización de débeda, podemos destinar máis fondos para servicios sociais, para transferencias para as asociacións, para os clubs deportivos e ter máis fondos para destinalos aos veciños de Cambados. Segundo os cálculos do Executivo, os investimentos superarán os 650.000 euros. A partida máis elevada son os máis de 200.000 que se destinarán á remodelación da Praza de Abastos. No apartado dos gastos, os correntes son os que máis recursos acaparan, con 4,2 millóns de euros. Destacan os 399.000 destinados á área de servizos sociais. Pois nos pequenos aforros que vas facendo no día a día, pois valos despois destinando a outras partidas. E para nós algo que levamos no pacto de goberno todos os grupos municipais e algo que consideramos moi importante era o incremento en servicios sociais. Vemos que por cada euro que se gastaba no 2012, ahora estamos gastando 2,20 euros. No eido dos impostos, o IBI será o que supoña máis ingresos ás arcas municipais, 1.500.000 euros, o que supón 130.000 máis que no ano anterior. Nos reducimos un 17%, no que vai de legislatura, pero ainda así se incrementa a recaudación porque afloraron novos inmobles a través da oficina que fixemos de liquidación voluntaria e que sí o podemos incluir nos impostos. O proxecto presentado recolle tamén un recoñecemento extraxudicial de crédito de €500.000 para o pagamento de facturas pendentes, que supón un 12% do orzamento para este ano. Non existe problemas económicos para facer fronte aos pagos, estáse pagando as facturas a medida que se está facendo os trámites administrativos, hai saldo en tesorería para facer, hai liquidez para poder facer fronte a eses pagos e quen queira poñer unha situación catastrófica, unha situación que non é a real, que pense que di que é a primeira vez que hai un concelleiro liberado de Economía e Facenda, pois o mellor igual o tiña que haber antes para que non pasara o que pasou cando se pechou o exercicio a legislatura pasada. A intención é levar os orzamentos ao vindeiro pleno para a súa aprobación.